Moi boas, son as 8 da tarde, 8:05, e aquí estamos, despois de varios meses de ausencia. Regresamos hoxe, 12 de setembro, como digo, coa segunda Liga Llogueser Mallalevo. Imos darlle continuación nestes próximos meses. O directo de hoxe vai ser un pouco de introducción, de como van ser as xornadas, como imos facer, así que a mellor non imos xogar tantas partidas como habitualmente, porque entre que explicamos un pouco estas preparación, un pouco de como foi a organización e o deseño desta liga, que en moitas cousas vai ser moi parecida a que fixemos entre xaneiro e xuño. A diferenza é que vai ser máis curta, porque evidentemente son menos meses, por tanto, serán 14 xornadas, cando na anterior foron, se non recordo mal, creo que chegamos a 21 xornadas, así que serán sete sesións menos, porque o ano non dá para tanto. Ben, o regulamento é parecido ao da temporada anterior. A diferenza fundamental é que imos facer partidas con mapas galegos, pero tamén partidas con mapas de outros lugares do mundo. Esa é a gran diferenza. Iremos alternando unha semana mapas de Galiza e outra semana mapas do resto do mundo. Hoxe faremos galegos e o xoves que ven faremos mapas de outros lugares que poden ser feitos por min ou tomados de outras contas de Llogueser. Bueno, imos facer un pequeno repaso. Isto, como tamén vai quedar grabado en YouTube, pois tamén vale para que a xente que non coñece o regulamento poida facerse unha idea de en que consiste isto da Liga Llogueser Mallalevo, que esta tolemia de que trata. Ben, como vemos aí, segunda Liga Llogueser, as segundas, entre 12 de setembro, hoxe, e 19 de decembro, que tamén é os xoves. Será sempre, xogaremos os xoves. Non todos, pero prácticamente todos. As partidas serán entre as 8 e as 9:30, ese tamén vai ser horario, continuamos co horario que tiñamos na anterior tempada, así que eso non hai cambios. Nas canles que se pode ver, a de Twitch e YouTube, aí veñen as datas das xornadas que vai haber, marcamos eses días. Se non pode ser algún deses días, cambiaremos por outro próximo, preferiblemente un venres, pero a idea é facelos neses días. Moi boas, Usamama, que tal? Aquí temos o noso querido amigo Usamama, como sempre, animando e saudando. Moi boa tarde, tarde-noite, sí, tarde aínda, non? Pero xa estamos aí no final da tarde. Estamos aquí explicando en que vai consistir a Liga, que empezamos hoxe. Repasando un poquinho o regulamento que está na página da Liga, así que tamén podes consultalo, podes miralo con detalle. Bueno, isto é un pouco a explicación de como é o xogo, de como se xoga o Llogueser. A puntuación non cambia, as partidas que se van xogar van ser as mesmas. Moi boas, Ludetea, benvida aquí a canle Mallalevo. Estamos outra vez con este rollo do Llogueser. Imos empezar unha nova sesión unha nova serie de 14 xornadas que faremos entre setembro e decembro. Así que alegro moito de vervos por aquí, Usamama, Ludetea, xente coñecida desta canle. Ben, aquí un pouco a lista de mapas. Claro, a lista de mapas é bastante extensa, porque fomos facendo durante a tempada, xa tiñamos de antes, pero fomos acumulando mapas, pois mirade cantos hai aquí. Toda Galiza, beleza de Galiza, arquitectura galega do século XIX, as 7 cidades galegas ao completo, bares, bibliotecas, campis, campos de fútbol, cantigas galegas, casas galegas en Europa, casas do Concello, cinemas, concellos que empezan por C, Costa da Morte, escolas galegas. A lista é bastante longa e iremosla facendo máis longa a medida que vai avanzando a tempada, estes meses. Nas xornadas pares, como digo, temos estes outros mapas para iniciar, que son mapas de todo o mundo. Mapas que son algúns meus e outros que son os clásicos de Llogueser. Que máis? A diferenza, nos premios. Os premios é que son distintos, os da tempada anterior. A primeira persoa, a persoa gañadora da Liga, ali cando chegue o mes de decembro, pois saberémolo, vai levar de premio un vale digital de 200 euros para gastar na librería Abrente de Bueu, que é unha librería que ten tenda online, que ten esta opción de poder coller un vale. Así que un vale de 200 euros, que non está nada mal. Segundo premio, un vale de 100 euros. Terceiro premio, un vale de 50 euros. Na tempada anterior só había premio para a primeira e segunda persoa, pois aquí engadimos un premio máis para a terceira clasificada.
Fai falta dar un correo electrónico, evidentemente, para podervos mandar ese vale, que é unha clave para poder entrar vos. Pouco máis. Ese é o regulamento, que é moi parecido, como digo, da anterior, así que os que xogastes a unha partida nos meses anteriores, entre xaneiro e xuño, pois non hai ninguna novidade. Primeira partida que imos facer hoxe, casi botando un pouco de menos xa o verán, que xa está acabando, imos facer o de praias galegas, o de identificar no mapa, identificar algunhas, 5, neste caso, 5 praias galegas. Eso sodes capaces de identificar. Vou coller aquí o enlace para compartir no chat. Pois se queres entrar, vou cambiar a pestana, que estou compartindo a que non é. Moi boas, Gio Rodri. Que tal? Benvido. Benvido aquí á primeira xornada da segunda liga. Xa temos esa experiencia destes últimos meses. A ver como vai esta. Hai días que hai un pouco máis de xente, outros menos. A mellor ao principio tamén, bueno, entre que a xente vai sabendo que empeza a liga, pois a mellor pois fai falta que arranque un pouco, non? O ano pasado, bueno, o ano pasado non, foi neste ano, pero na anterior tempada chegou a haber, pois, como en total participaron unhas 25 persoas, non? 25 persoas, a clasificación tiña unhas 25 persoas. Vamos a dar un pouco máis de tempo, está Gio, a ver se queren entrar en baix para fazer un pouco máis dinámico. Como digo, bueno, quito o texto que estou poniendo aquí o banner, e o banner xa non ten moito de sentido. Ludetea entrou tamén moi ben, alégrome. Benvidos os dous, benvidas. Onde teño aquí o de... Aquí, quito eso que estaba aí molestando. Vale, bueno. Xa sabedes, o xogo consiste en marcar no mapa o lugar que se ve na imaxe, o máis próximo posible. Canto máis próximo, máis puntos dá cada unha das 5 roldas e gaña a partida, pois a persoa, evidentemente, que consiga máis puntos. E esa persoa que consiga máis puntos, pois na primeira partida, pois sumará tamén para a liga. Así que xa que estades os dous, por lo menos xa temos dous contrincantes para poder empezar. Imos darlle a empezar. Quito a musiquinha, non? Vai a musiquinha, vale. Bueno, como vedes, podedes movervos, aí, bueno, aí letreiro, así que o letreiro vai axudar, pero podedes movervos, avanzar por as flechas, como é Google Maps, pois podedes buscar. E tedes 1 minuto 20 segundos, agora xa tedes 1 minuto, xa pasaron esos 20 segundos para marcar despois aquí no mapa o sitio que pensades que é. A ver se tedes sorte. E eu vou poñendo aquí xa a primeira partida da primeira xornada. Esta é a primeira partida da nova liga. Na liga anterior xogamos uns cantos centos de partidas, diría eu. As 5 ou 6 partidas por xornada, foron 20, pois polo menos 120 partidas xogámolas. Tedes 20 segundos para marcar. E o marcou agora aí, o límite, Luz tamén. E a ver quen quedou máis cerca. Quen marcou máis cerca. Para de Lires, era un poquinho máis ao norte do que marcastes. Foi Ludetea, que marcou cerca do Pindo. Gio foise un poquinho máis ao sur. Marcaches aquí en Porto do Son, entre Porto do Son e Corrubedo. Era aquí a praia de Lires. Praia de Lires. De acordo? Así que Ludetea, por estar un poquinho máis próxima, consiguen poñerse de primeira nesta primeira rolda, pero aínda son outras 4. Así que aínda hai cousas que descubrir. Pero, moi ben. Vamos que adiviñar agora esta outra praia galega. Esta praia, o que ten a cousa é que non estamos nunha estrada. Isto foi unha persoa que unha cámara desta de 360 pois fixo estas imaxes, así que non temos quizáis tanto letreiro. Bueno, letreiro non hai ningún tipo,
pero mellor polo tamaño da praia. Aquí ven xa a complicación. Quen coñeza ben a liña da costa galega, esta liña tan caprichosa que temos en Galiza, pois a mellor identifica aí este monte. Eu non sabería decir agora. Movéndose quizáis sí, pero tampouco hai moito tempo para moverse. Podes avanzar un pouquiño aquí por entre as pedras. A ver que marcades. Non sei, a verdade é que non sei onde será, onde pode ser. Ludetea xa marcou. É unha praia bastante grande, pero, bueno, parece unha praia así destas, non para bañarse, non? Praia destas perigosas que hai en Galiza, tantas. Gio tamén marcou, a ver nesta ocasión quen quedou máis cerca. Sen moita idea, bueno, non importa. Esta vez quedou máis cerca Gio, porque era Louro. Aí o monte que se vía era o monte de Louro. Esa elevación que se vía aí arriba, era cara ao norte, era o monte Louro aquí cerca de Muros. Marcou Carnota, Gio, Luz marcaches, aquí no istmo da Lanzada. Os vestes aí que tamén podía ser, bueno, a Lanzada por aí. Moi ben. Gio agora vai en cabeza, pero non hai moita diferenza entre vos. Terceira praia. A ver que marcamos nesta terceira. Onde estará esta praia galega? Será por praias. Aquí hai letreiro. Varios letreiros, ademais. Hai letreiro e hai vistas de ves aí ao fondo. Case se podría xogar sin moverse. Pero, bueno, podedes movervos sin problema nesta partida. Hai unha partida que xogamos despois. A terceira partida que xogamos sempre é a de non moverse, que esa sí que é máis difícil, porque tens que identificalo cunha foto fixa. Pero esta ainda non ten opción de moverse polo mapa e polas estradas. Estou pensando agora que vendo isto, creo, eu nesta praia bañeime nesta praia, pero me acordaba. Aí xa tempo, que me bañei por aquí nesta praia. Dime un baño nunha destas partes aquí, aparcando por aquí o coche, creo, sí, bañándome por aquí. Así que coñezo a praia de estar nela. Últimos segundos, aí no límite. E Gio, entrastes aí no último segundo, apurando ata o último momento. Praia de Carragueiros, Ludetea máis cerca que Gio. Isto está en Boiro, e a Banqueiro, esta península que fai aquí Boiro. Eu estou en Vilagarcía, entón isto pues, queda bastante cerca, non? Hai que dar aquí a volta por aquí por Rianxo, pero Cabo de Cruz, praia de Carragueiros. Esta praia, que non é unha praia pequena, que está en Abanqueiro, que pertence ao concello de Boiro, na comarca do Barbanza. Parece que só hai praias por ese lado de Galicia, sí. Están obviando, parece, o sistema as praias de por aquí, verdad? As que Ludetea querería mirar, non? Pero aínda así, marcaches moi próxima. Gio marcou aí en Ferrol, Valdoviño, bueno, así que Ludetea agora colle vantaxe, e imos coa penúltima desta partida. A ver que pasa agora, a ver se é unha das do norte ou das do sur. Esta sí que ten xente, Esta ten xente. Xardíns da Rapadoira. Podedes moveros por aquí, bueno, estamos nunha praia urbana. Esta é fácil, de Ludetea. Son fáciles as que quedan cerca de onde coñecemos, non? Pero mira, aquí hai unha terraza aquí, olliño, Ollo mol. Hai unha terraza aquí no alto que desde aí, bueno, pues verás o mar, ben. Pero aquí a xente que está aquí coa silla aquí colocados, mira que a praia que ten de todo, ten carril bici, ten unha señora facendo unha foto aquí a outra, a xente que non se quere manchar os pés coa area, que é o peor das praias, O peor das praias é que acabas despois coa area por todas partes. En cambio, así, claro, así é praia.
Tampouco fai un día así como para moita tan espléndido, non? Para estar aí tumbados, pero bueno. Supoño que se non vas estes días non vas nunca. Gio marcou tamén aí no último momento. A taiga e botas dinas de Hitchcock. Praia da Rapadoira, isto é Foz. Aí é no mesmo Foz, non sabía eu que a praia de Foz chamase Praia da Rapadoira. Aquí está no mesmo núcleo urbano de Foz. Así que aí temos a Avenida do Cantábrico, restaurantes, Foz, Ludetea marcou unha aí moi ben. E Gio foi bastante cerca, non Foz, non Cangas de Foz, pero bastante próximo, vale? Ainda así que a Ludetea leva vantaxe e queda unha praia máis. A ver se Ludetea mantén esa distancia ou senón Gio adianta. Na última. A última praia. Ao final ves Ludetea como tamén apareceu algunha do norte. E a ver esta. Bueno, esta casi con isto casi chega, eh? Casi non fai falta máis. Tamén hai botas de Hitchcock, eh? Hai botas hitchcockianas. Temos aquí o poste este que sale así a medias con estas fotos, hai un pouco, bueno, aquí hai zonas, parece un mosaico. Non é unha foto de Google, é unha foto feita por alguén cunha cámara de 360. E a ver se identificades desde que sitio está feita a foto. Ludetea xa marcou aí uns segundos, faltaría por marcar, e o marcou tamén agora, e imos ver como se resolve esta primeira partida da Liga. A persoa que gaña a primeira partida sempre facemos que elixe o mapa da segunda. Agora poño vos a roda dos mapas para que elixades. A ver quen vai elixir, Gio ou Ludetea. Estábamos aí na praia de Samil. Aquí Gio quedou máis próximo, porque atopou aquí o parking onde está tomada a foto. Aquí o que se vía ao fondo era a Illa de Toralla. É máis fácil, non? Sobre todo creo por ese edificio que é bastante identificable, non? O edificio ese que fixeron na Illa de Toralla. Samil, Ludetea foi un pouquinho máis ao sur, a praia do Bao, que tamén está bastante próxima, pero bueno, ao final Ludetea, ainda que aquí quedou máis lonxe, na partida gañou na Ludetea, así que parabéns para Ludetea. Ludetea leva os primeiros 20 puntos da Liga e Gio Rodre os primeiros 10 puntos. Así que esas son as primeiras puntuacións que temos anotadas aquí. Ludetea 20, Gio Rodre 10. Así que Ludetea empeza de primeira, empezas a Liga de primeira. Agora é cuestión de manterse aí no primeiro posto. Manter unha constancia, estar aquí todos os xoves, que é complicado para ben é iso, non? Estar aquí todos os xoves, xogar moitas partidas durante tantas semanas, pero bueno, si o consigues, pois aquí será o vale de 200 euros será para ti, seguramente daríalle un bo uso. Se hai unha persoa que eu coñezo de por aquí que lle daría un bo uso, un vale de 200 euros nunha librería, pois Ludetea encaixa para min nese perfil. Moi boas, dos do Rei, que tal? Outro clásico que temos por aquí. Benvido á Liga, a nova Liga, a nova locura, tolemia de aquí do Madalevo no Llogueser. Benvido, como sempre, dos do Rei, que xa tamén é un clásico destas lides, vai ben desta canle. Pois imos coa roda, así que Ludetea vai ter que elixir, así que voulle poñer aí a roda para que poida ver que mapas existen, que mapas hai. A ver onde temos a roda, aquí está. Bueno, pois eso, temos aí mapas para elixir, hai mapas de todo tipo, de provincias, de pontes, de prazas, hasta de farmacias, así que Ludetea o que ti digas, o que ti elixas. Se escribes por aí, viñedos galegos, cines, escolas, o de toda Galiza, bibliotecas e librerías, ou de pazos. O que Ludetea decida. O que poña polo chat Ludetea, collemos ese mapa e xogamos a seguinte partida co mapa que ela diga.
está pensando. Hai tamén un de provincia, patrimonio industrial, moi ben, pois mira, ese non o xogamos moito, está sin usar moito. Patrimonio industrial de Galicia, hai que buscar o mapa, esa é outra, porque teño tantos que ahora o que me costa moitas veces é buscar o mapa. Así que un segundiños que busco o mapa na lista. Vou poñer por aquí, agora vos ensino, vale? Xa podemos empezar. Vale. Patrimonio Industrial de Galiza. Un mapa que fixen a partir dunha página web que hai unha asociación que se chama Buxa, que fixo pois, unha lista enorme de lugares que son antigos salgadoiros, antigas fábricas, que aínda quedan os restos por toda Galiza. Así que é moi interesante. O mapa quizás é unha oportunidade para investigar un poquinho máis sobre estes lugares repartidos por todo o país. Mentre vos digo isto, copio aquí enlace, por se alguén quere máis unirse, por exemplo, dos do Rei, que anda por aí, se quere ten tempo, pode unirse aí no enlace para esta segunda partida da Liga. Aquí estamos. Teño tantas pestanas abertas que a veces volvome un poquinho tolo. E como levo varios meses sin práctica, pois parece que non, pero un vai perdendo tamén o hábito. Vale, pois ensaremos a segunda partida, a ver quen suma agora os 20 puntos, 10. Habería tamén máis puntos. Dos do Rei entre. Alegro-me moito tamén de que dos do Rei entre, así tamén repartimos máis puntos entre todas, e non únicamente entre dúas persoas. Partida segunda. Imos alá. Arrancamos. A ver, que sitios son? Sitios por toda Galiza, que xa digo, poden ser antigas fábricas, podedes vos mover por os sitios. Por aquí temos letreiro. Eu vou abrir aquí. Vos buscar, e tedes como antes eses 80 segundos para poder indicar. Mentras eu entro na página deste de Buxa, Asociación Buxa. Inventario. Estou intentando entrar a ver se atopo antes de que atopedes vos o sitio. Sí, por aquí o teño xa. Agora sí que teño demasiadas pestanas, vou ter que pechar algunha, senón vou me volver tolo. Dos do Rei marcou agora aí, últimos 10 segundos casi, un poquinho máis. E a ver onde está este sitio. Agora vos ensino que lugar é esta casa, este edificio. Vale, estábamos aí en Cecebre, mira, todos aí alrededor, aproximando o lugar exacto é aquí, Sendeiro de Cecebre, Muiño de Peirao, non sei, vou mirar aquí. Era aí. Ludetea que quedou máis cerca, Dío dos do Rei, esa foi a lista por orden de proximidade. E aquí temos o que vos dicía antes, que foi de onde saquei eu a información e os lugares desta página, desta Asociación Galega do Patrimonio Industrial, que é moi completa porque de cada lugar que indica no mapa, pois, como vedes, o lugar, parroquia, unha ficha moi extensa, con fotografías, a historia do sitio, se se pode visitar ou non, bueno, e a historia con moito detalle. Así que é un antigo muiño de río que hai aí, aínda se conserva esa parte. Muiño de Canle, duplo de Brulla e Rodicio. A ponte de Peirallo, é Peirallo o nome do lugar. En municipio de Cambre, parroquia de San Cibrán de Brives, provincia da Coruña. Así que quedastes aí moi cerquiña deste sitio. Continuamos, non queremos parar a partida. Continuamos coa seguinte. A seguinte localización deste mapa de Patrimonio Industrial Galego, que foi o que LUDT elixiu por ser a primeira na partida anterior. Un antigo taller do que prácticamente só queda a fachada. Aquí temos o ano no que se construiu. E está nunha zona urbana. Ourense non é. A ver onde pode ser isto. Mira, un mural de Rosalía.
xa sabedes, aquí cando outras persoas tamén saben que lugar é, aí hai que ir ao detalle de tratar de aproximar o máximo posible para poder levar a victoria. A ver que sucede neste caso. Está aí xogando dos do rei, que xa probou, está Gio e está Lutetea, as tres persoas que están agora mesmo nesta segunda partida. Imos ver como repartimos estes puntos. Vai haber 20, 10 e 5 puntos para as tres primeiras persoas. Lutetea, dos do rei e agora Gio. Entrou agora. Estábamos en Vigo, ¿no? Esto era Vigo. Lutetea se foi para Lugo, pero era en Vigo, Colla. E estos eran antigos, bueno, esta é unha zona industrial moi importante, porque están os antigos estaleiros tamén por aquí, en Beiramar, non? Así que é unha parte de Vigo na que hai moitísimas indicacións no que é este mapa que vos dicía antes. Vigo, un antigo taller, polo que vin por aí, parecía que 1919, así que xa ten máis de 100 anos ese edificio, ou polo menos o que queda do edificio, non? Estábamos en Vigo. Gio foi o que máis aproximou. Gio vai de primeiro con 5 puntos. Dos do rei segundo, 9.188, e Lutetea terceira, 4.906. Vimos co seguinte sitio. Estades máis en forma vos que a min. Lutetea tirando para casa, dicía aí. Lutetea tirando para casa. E este sitio, que parece que está aquí nunha praia, eu diría que isto sí que ten pinta de ser un sitio deste onde se facía a salga do peixe, imagíname que é un sitio, pues eso, para estar ao lado do mar. Seguramente estes edificios, estas construcións que se conservan aquí, que ao mellor agora, bueno, ao mellor non, seguro que se utilizan para outras cousas. O caso é saber onde está isto. Esta case é unha ubicación para o mapa de antes, das praias galegas. Eu vexo estas montañas por aquí e dame algo de sitio onde pode ser. Isto. Ten aires de un monte coñecido, pero non digo máis, non dou pistas porque a mellor despisto en lugar de axudar. Aquí cada un o que sabe ten que tirar para adiante. Últimos segundos. A ver onde é. A ver se é o que eu pensaba ou non. Pois sí, era por aí o que se vía era Monte Pindo, non? Ese monte que se vía aí tan chamativo. Estábamos na praia de Quilmas, aquí, entre C e Carnota, o Pindo, ir a ese monte. Así que, neste caso, aí dos do rei máis cerca que Gio, así que vai colleu vantaxe aquí dos do rei. Lutetea un poquinho máis longe, no, bueno, neste caso, sí, Lutetea marcaches por tamén cerca de C, Corcubión, Dumbría, por aí. Gio foi un poquinho máis ao sur a Noia. Pois era por aí, era esa parte do Pindo, o Ézaro, eses lugares tan espectaculares da nosa terra galega. Penúltima. Vale, outro sitio histórico moi importante do patrimonio industrial. E tanto, non? Esta casa, este edificio, que ainda conserva aquí. Podíamos facer así, tratando de descubrilo só co anagrama, co logo da empresa. Pero onde está isto? Dos do Rei marcou no rapidísimo. Notase que tamén que Dos do Rei coñece moitas cousas, pero esta parte tamén a coñece ben. Coñece tamén que seguro que colocou uno diante da porta do edificio. Lutetea e Gio tamén, así que fantástico. Aquí dicíamos antes, non? Estaleiro, pois aquí temos un dos estaleiros máis coñecidos ou máis importantes da cidade, que aínda se conserva o que é o lugar, non? E se conserva, bueno, a propia empresa, non sei como se siguen utilizando esta parte ou non, eso sí que non o sei. Imagíname que sí. Confundite este de sitio, Lutetea. Non marcarías Ourense, non? Porque en Ourense facemos cousas, pero isto de momento non nos dá.
non nos dá para facer estas estruturas. Estábamos aí en Vigo, foches a Pontevedra, no, era Vigo. Os entenemos de Vigo, que barcas Pontevedra en lugar de Vigo, van te matar. Aquí temos, diante da porta, Beiramar, Avenida de Beiramar, aquí é o lugar. Así que dos do Rei colocouse xusto diante da porta, e Gío tamén moi cerca, l'UDT marchou un poquinho máis ao norte, a Pontevedra, así que imos coa última, ahora sí, a última, a ver se dos do Rei mantén vantaxe, en 2000 puntos de vantaxe, son bastantes. Pero este mapa é un poquinho falso, porque a veces hai lugares que non se pode identificar moi ben, como por exemplo este, que é unha praia. Aquí temos outro edificio que tamén, hostelería. Son de Vigo e non o nego. Exactamente, son de Vigo e non o nego. Quedou claro, dos do Rei, quedou claro aí. Non sei de onde é Gío, eso sí que non o teño tan controlado, pero que dos do Rei iba a controlar aí o de Vigo, sí. Como dicía este edificio, pois seguramente foi fábrica, senón non estaría no mapa, evidentemente. Bueno, temos aquí o nome do restaurante. Bueno, o restaurante de pensión Rooms non ten nin nome. Por aí hai un letrero máis. A imaxe non ten moita calidade porque non é de Google. Entón, é feita por alguén, depende da cámara da persoa que o fixera. Estades aí apurando a ver se descubrides algunha pista. De Ponteareas, moi ben. Entón tamén, sí. Da zona tamén. Ponteareas, moi ben. A ver onde é isto, Ostras, pois é tamén por aí, por a zona Fisterra. Anda, pois é en Fisterra, é a Langosteira. Non identificaba eu que fose aquí a Langosteira. Aquí sí que estou eu perdido. Ainda estive outro día aquí, mandei por estas zonas. Así que l'UDT, que a máis cerca marcou aí en Musía, non? Musía. Dos do Rei e Gío non vos distingo, como tedes o mesmo, non vos distingo ben cale un e cale outro. Gío, dos do Rei, pois marcastes un poquinho máis longe. De todas maneiras, dos do Rei levaba vantaxe. Boa tarde, Dindónfer, que tal? Outro clásico que temos por aquí. Vai pasando a xente, vai collendo sitio, afortunadamente ven a xente coñecida tamén. Así que un saúdo para Dindónfer. Vale, pois rematou esta partida, dos do Rei, Gío, l'UDT. Así que neste caso, os 20 puntos para dos do Rei, 10 puntos para Gío e 5 puntos para l'UDT. Así que l'UDT de momento de primeira, porque leva 25 puntos, dos do Rei e Gío levades 20, así que hai 25 para l'UDT, 20 dos do Rei, 20 Gío. Moi ben, pois imos coa seguinte partida, son as 8:37 polo meu reloxo, seguinte partida onde teño o spinner aquí, a sorte da principiante, claramente. Bueno, a ver, veremos, a ver que pasa. Non creo que este sea todo sorte, a veces é sorte. Pero neste caso non foi sorte. A de Foz non foi sorte, foi saber exactamente que praia era esa da Rapadoira. Seguinte partida, a terceira partida que facemos sempre é de non moverse, é dicir, foto fixa. Imos facer o que a roda decida. Así que voulle dar voltas aquí a roda dos mapas, e a ver que mapas hai. E ese mapa despois poñémolo en modo difícil de GeoGuessr. Xiramos, a ver que mapas hai. A mellor sai un repetido, tanto ten. Dinlle moita forza que non para a roda de girar. Vale, Pazos Galegos. Pazos Galegos, que é un mapa que teño que engadirlle máis, porque Pazos hai moitísimos. Teño uns cantos, pero hai que meter algúns máis. Hai que actualizalo para que teña moitas diversidades. Así que Pazos Galegos, imos ir a cambiar o mapa. Busco de Pazos Galegos, que non creo que haxa outro aparte do que fixen eu, porque non que será hai xente, pero bueno, facendo mapas galegos non hai tantos, hai pouca xente. Vale, aí temos, pero imos cambiar a configuración. Entón, son igual 1 minuto 20 segundos, pero sen movimento e sen nada disto. Só foto, unha foto fixa. A ver se parece a foto do Pazo, e por eso, con eso conseguir descubrirlo, que non é fácil. Imos coller o enlace por se alguén quere unirse, que entrará despois. Pegámosla aí no chat.
A xente que non entrou nunca, se por aí xente, é gratuito, non tedes que ter conta de GeoGuessr para nada, porque como teño eu a conta, podo compartir as ligazóns e comparto así as partidas. Así que o único que tedes que facer é facer clic nese enlace, poñer un nick e xa entrades, e xa só podedes xogar no voso ordenador. Mais fácil nun portátil ou PC que no móvil, porque no móvil a pantalla para poder ver despois o mapa e marcar, pois é complicadísimo. Así que, se queredes podedes entrar, que é gratis, e aquí non lle pedimos a ninguén o carné de nada. Vale, Pazos Galegos. E, como digo, recordo tamén, como é a partida especial, en lugar de 20 puntos son 40 puntos, e o dobre de puntos tamén en compensación porque é máis difícil. Iniciamos a partida. Aquí temos, pois, unha foto dun pazo. Quen coñeza Pazos Galegos a mellor pode identificalo. O que pasa que os pazos, non sei se algúns dos tres sodes expertos en pazos para poder dicir este é o pazo de tal sitio. Porque teñen rasgos, moitos deles, pois, rasgos compartidos, evidentemente. A min soame pola foto, pero non sería capaz de situalo. Non sería capaz de situar este pazo. Aquí sí que é moito de sorte, evidentemente, porque indicaron no mapa un pazo únicamente con a foto, se non é un pazo como moi emblemático, pois evidentemente complicado. A ver que conseguides facer. De todas maneiras, algún dos tres vai estar máis cerca, o sea, por matemática, non? Ainda que estea a 100 kilómetros, alguén vai estar de primeiro, ou de primeira. Ludetea xa se decidiu, Gio tamén. Quixeron probar sorte. Difícil, verdade? Día aí Ludetea, sí. Este sí que é difícil. É a partida que xogamos todas as jornadas, xogamos unha destas partidas difíciles, non? Pois estábamos no Pazo de Faramello. Pazo do Faramello, xa que pesou agora o nome de miralo, entre Teo, a Picaraña, isto pertence a non sei se concello de Teo, bueno, é unha foto dunha persoa, claro, unha foto, non é Google. Bueno, cerca de Santiago, entre Santiago e Vilagarcía, non? Entre Santiago e Padrón, para ser máis precisos. E aquí que marcou máis cerca Gio, un poquinho máis cerca que Ludetea, por eso Gio ten 693 puntos e Ludetea 492, porque está un poquinho máis próximo, ou algo máis próximo Gio que Ludetea. A ver se o seguinte é igual de difícil ou menos, ou máis. Aquí hai unhas torres, a paisaxe xa é un poquinho diferente. Aquí xa expertos, expertos do territorio galego. Este é un pazo un pouco máis peculiar que o outro, non? Que os outros, pero aínda así non sabría tamén indicar onde pode ser. Non sei se polo que vedes arredor, a mellor podedes por lo menos adiviñar a provincia na que pode estar. A ver quen ten sorte. Partida difícil sempre deixa feridos e feridas. E aquí en GeoGuessr, están agora precisamente co mundial de GeoGuessr, que están estes días aí xogando, teñen esta modalidade tamén, teñen varias modalidades de xogo, e unha delas é o que chama NMPZ, No Moving Panning Zooming. E hai xente experta no mundo que son capaces que con unha imaxe así saber se é Tailandia ou Vietnam. Pois tamén estamos na proximidade dunha cidade, estamos aquí Betanzos, un pouco máis ao sur de Betanzos, Pazo de San Tirso, que hoxe en día pois, é restaurante. Aí temos Pazo de San Tirso, Betanzos, Concello de Betanzos, quizáis, Abegondo, máis ben, sí, Abegondo. Estábamos en Abegondo, ese é o Pazo de San Tirso. Difícil, verdade? Marcastes... a mí parecíame tamén Lugo, eu marcaría Lugo. Daba a sensación de que podía ser Lugo. Non me imaginaba que fose Betanzos. Ludetea marcou máis próxima, foi a Sigüeiro, entón aí Ludetea pois vai en vantaxe, vai de primeira nesta partida.
Un do Celta non sabe onde vai cando normal, claro, exactamente. Aquí, eu penso, a Begondo xa non nin o contemplo, xa non está dentro do meu do meu disco duro. Moita tella para ser Lugo, sí. Moita tella para ser Lugo. Mira, Lugo de Tea ten aí unha pista. Si é moita tea. Aquí temos xa, despois de moitas partidas, algunhas cousas que se cumpren, non? Por exemplo, o dos eucaliptos, onde máis eucaliptos hai, pois, Provincia de Pontevedra, casi seguro, Coruña, Pontevedra, e algúns máis, hai outras hipóteses que a veces se cumpren e a veces non. Pero imos continuar, a ver, Dudetea en vantaxe, imos coa seguinte pazo, terceiro pazo, a ver onde está. Este é moi curioso, moi curioso, non sei se coñecedes, eu non me acordo onde está, a verdade, pero claro, un pazo que pasa unha estrada por debaixo do pazo non creo que haxa tampouco moitos, porque aquí tes os coches por debaixo, non? Tes a galería e por debaixo da galería pasa unha estrada, bueno, así, un camiño asfaltado, bueno, está ben asfaltado, pero estreitiño. Así que pazo é este? Isto é un espectáculo, aí, como ditos do rei, non? Que sitio, que sitio máis curioso, non? Que haxa un pazo e que teña esta parte da galería apoiada aquí nestes piares, non? Pero onde está esa historia? Onde queda este sitio? E o pazo parece bastante grande. Pero, bueno, con esta imaxe pouco podemos facer, non? A non ser aí o escudo, non? O blasón aí da familia, pero que quen o distingue aí? Dudetea probou sorte. E Gio tamén, a ver quen queda máis próximo. Pois tamén estamos outra vez aquí cerca da Coruña, parece que vai todo por pazos da Coruña. Estábamos en Anzobre, Pazo de Anzobre, que pertence a Arteixo, Concello de Arteixo. Hai este Pazo de Anzobre, polo que pasa por debaixo esa estradiña pequena, non? Aquí temos en Anzobre. Fostes pola zona, verdad? Que fostes tamén próximos, non? Porque marcastes tamén por aquí, un pouco máis alá de Miño, aquí cerca de Ordes. Gio vai primeiro, pouca diferenza, pero aí está de os dous moi próximos, tanto Gio como Ludetea. Está sendo aí a partida moi igualada, moi entretida, entre Gio e Ludetea. Seguinte pazo, o cuarto pazo. Aquí o temos, está nunha estrada, aquí hai unha cancela, parece que ten varias partes, pero para descubrilo, onde pode ser? En canto empezas a facer este mapa, empezas a buscar pazos, dices, ostras, pois isto vai me levar aquí horas, porque entre os que coñeces, pero depois hai unha chea deles que nin sequera coitaches falar deles, non? E tamén pensei facendo mapas si meter pazos que están reconvertidos en restaurantes e hotéis ou non. Ao final, abrí un pouco a man e ampliei, no? Pero ainda queda por meter moitísimos máis. Non sei cantos poderíamos meter. Dio e Ludetea se marcaron nesta cuarta, a ver quen se coloca de primeira para o último pazo, que é o seguinte, que vai aparecer despois deste. Últimos segundos, imos descubrir onde era que estábamos. E, bueno, esta vez sí que estábamos en Lugo. Esta vez sí que fostes a Lugo, Gio foi a Lalín, Ludetea marcou máis cerca de Rábade, e estábamos en Pazo Casa Grande, isto onde é a Pobra de San Xiao. Así que estamos aquí un pouco máis ao sur de Lugo, Páramo. Ludetea a primeira, e Gio segundo, imos coa última, agora sí que se decide. Ollo que son 40 puntos e 20, 40 e 20 puntos, 40 para quen gane. Vale, este sí que é fácil de identificar porque non creo que haxa outro semellante en ninguna parte.
Deste sí que podo falar, pero non digo nada máis. Non dou máis pistas. Pero mirade que aí está o pazo aí no medio, ves aí o fondo, e vedes o inmenso, a inmensidade que hai arredor. Así que temos aquí un pazo coñecidísimo. E aproveito para pechar un pouco algunhas pestanas que teño por aquí abertas. Pechar un pouco isto, senón vaiseme aquí a bloquear algo. Último pazo. Quedou para final o que creo que debe ter a finca arredor máis grande de todos os pazos galegos. Ou se non é a primeira, pois estará entre os primeiros pazos. Todo o que vedes aí pertence á finca do pazo. E aínda hai máis alá. Ludetea e Dio marcaron, a ver que se quedaron cerca ou non. Este sí que o podía marcar eu con total exactitude, pero por un motivo. Este é un poquinho lonxe. Fostes a Ludetea marcou cerca de Ourense, Dio marcou cerca de Ponte Calderas, e o Pazo Ballón. O Pazo Ballón, o famoso Pazo Ballón. Digo que o coñezo ben porque eu traballo, son mestre aquí neste cole de aquí. Así que, ya se o coñezo ben, porque traballo aquí, e o pazo está a 400 metros do colexio. E o Pazo Ballón, o famoso pazo que era do narcotraficante de Aurano Ubiña, aquel das nais contra a droga, seguro que tedes visto un documental das nais golpeando ali a porta, a do Operación Nécora, todo iso. Así que, bueno, eu que vivo aquí neste contexto, pois esa é unha parte da historia, non únicamente desta zona, senón de toda Galiza, pero, bueno, desta zona evidentemente máis, non? Así que ese é un pazo inmenso. O ano pasado tivemos a fortuna de levar o colexio de paseo, fomos por aquí a parte de aquí atrás, e entramos por aquí, porque esta parte, aquí empeza a finca, camiñar todo isto, aquí está o pazo, e visitar todo o que é a finca mentre será a vendima. Se eu contar a historia de cando intervimos, en fin, Dindonfer podía contar tantas cousas. Dindonfer é un arquivo da memoria histórica de moitos deste país. Sabe moitas cousas, pero sabe máis polo que garda que polo que di moitas veces. Eu non estaba por aquí cando foi a operación aquela, que foi no 90, pero, bueno, sí que escoito a xente que vivía por aquí, bueno, e un pouco as lendas tamén que hai detrás de todas estas historias que aínda en Ballón aínda se conta, non? Vale, moi ben, pois como foi aí o final? Como se resolveu a partida? Dio, que quedou diante, Dio 3.518 puntos, Ludetea 3.266, co cal Dio leva eses 40 puntos e ponse en cabeza da liga, ten 40 máis os 20 que tiña antes, son eses 60. E Ludetea suma 20 puntos, 45, non? Se non me equivoco eu, 20, 45 antes, 45, vale, 60, 45. Que di por aquí, Dindonfer, este unha semana aí, vamos a Compostela a dormir. Este veches unha semana aquí, pois ibas a Compostela a dormir. Ajá. Desde aquí. Bueno, sí. Coñendo aquí a autoestrada, pois chegase pronto aí. É unha parte, non sei que pensades vos, a miña autoestrada de, bueno, Coruña, Vigo, Ferrol, toda a P9, non? A parte entre Santiago e Pontevedra non me gusta nada facela, pareceme perigosa, é unha parte moi falsa, non digo que outras zonas non o sexan, pero esta parte que hai aquí, onde estou eu, realmente, e se vou a Santiago e a Pontevedra tampouco me mola moito. Creo que é unha parte un poquinho complicada de conducir por aí. Hai que andar con cuidado. Hai curvas un poquinho... É o peor tramo da autopista, sin dúbida. Estamos de acordo aquí, entonces, non? Quizás non hai unha zona así como moi perigosa, moi chamativa, pero que continuas trampas. A min aburreme moitísimo facer. A veces prefiro ir pola estrada, se teño tempo, que tamén ten o seu perigo, pero a autoestrada, ir a Santiago, de Vilagarcía a Santiago, ou Pontevedra a Santiago, desde logo non me mola moito. É moito máis fácil, por exemplo, facer despois Santiago-Coruña, que si que vas, hai zonas aí que se conduce moi facilmente, non? Santiago-Coruña, moito máis fácil que ir a Vigo, por exemplo. Bueno, Vigo xa é outra historia. Moi ben, pois Dio gañou esta partida e imos continuar
xa case van ser as 9, e volvemos a roda. Volvemos a roda a ver que mapa nos hai esta vez. Damos ya a roda. Pasa que teño a roda, non a teño compartida. Culpa miña. Aquí, ahora tedes, ahora védela. Vale, campos de fútbol galegos. Temos aquí por algúns futboleiros que andan por aquí, así que campos de fútbol galegos de todas as categorías. Profesional, semiprofesional e nada profesional tamén. A ver se somos capaces de identificar onde están eses campos galegos de fútbol. Hai unha chea deles, creo que metinde hasta de segunda, de preferente, quero decir, de preferente incluso algúns por debaixo de preferente. Vale, cambiamos a configuración, volvemos ao de antes. A partida difícil só facemos unha sempre e a resto facémolas das normais. Así que temos eso así. Cambiamos o mapa. Capos tamén podíamos poñer, pero ese vai noutro apartado. Capos era o de antes. Campos galegos. Campos galegos, non. Campos galegos terceira, non, terceira. Campos de fútbol, que aquí é moi caprichoso Castildes. A ver. Se non busco por o meu mapa, a ver. Aquí a lista. Campo de fútbol galego, sí, campo de fútbol galego, non sei por que me aparecía así. Bueno, únese tamén por aí Sorse, que neste quizáis ten aí, domina bastante ben este mapa, coincídelle perfectamente o mapa que controla bastante ben, seguro. Bueno, este e moitos outros. De todas maneiras, collamos aí o enlace, por se alguén quere entrar e non entrou antes. Teño a pestana que estou compartindo, non é a que quería compartir. Vale. Pois entón aí estamos, Gio, Ludetea, Dos do Rei e Xorxe para esta partida, a cuarta partida da xornada de hoxe, campos de fútbol galegos. Empezamos. A ver cales saen aquí. Aquí podes movervos outra vez, así que permite movimento. Campo de fútbol de herba natural, parece. Bueno, a grada é bastante grande. Estamos visto desde aquí. Bueno, aquí está curioso porque esta estrada, aquí vimos por este lado en vez de por la estrada de aquí. Poder volvervos por aí, buscar aí letreiros. Bueno, a ver que campo é este. Xa digo, campos de primeira, segunda ref, segunda ref, terceira ref. Tamén hai unha chea deles, a chea deles de campos de fútbol. Partida número 4, a ver quen leva estes 20 puntiños. Sorse xa marcou, Gio tamén. Últimos segundos. Ludetea entrou aí tamén, e Dos do Rei tamén, os 4 entrastes. Betanzos, supoño que é o campo que García Hermanos, non? O campo García Hermanos que é o campo do Betanzos, que está en terceira ref, creo que volveu a terceira ref este ano, creo que non estaba ano pasado, se non me equivoco, así que é un campo dun equipo que agora mesmo está outra vez en terceira, o sea, son en terceira máis anos, non? Terceira ref. Campo de García Hermanos en Betanzos, o campo do Betanzos. Xogaron outro día Betanzos contra Vilalbés, creo, que gañou o Vilalbés 0-3, se non me confundo. Sorse primeiro, marcou o sitio exacto, xusto o cruce. Gio, Ludetea, Dos do Rei, nesa orde, nesta primeira ubicación. Vimos co segundo campo galego de fútbol. Vale, letreiro, bandeiras. As cores da grada tamén axudan, se coñecendo as cores das camisetas, evidentemente. E o contexto en torno, neste caso, moitísimo. Creo que coñecemos máis por isto que por o campo, quizáis. Bueno, desde logo é máis famoso isto que o propio campo. Así que xa sabedes onde estamos. Agora xa marcar a porta.
xa é máis complicado, porque aquí hai que orientarse co compás. Se queres marcar o sitio exacto, tedes que buscar colocarvos nun lugar que o campo quede ao noroeste. Por eso está este compás aquí arriba, que axuda a marcar o sitio máis preciso. Dos do rei Ludetea se marcaron. Se marcaron este campo. Burgans, campo de Burgans. Últimos segundos para marcar aí. 20, 10, 5, 1. Moi ben. Vale, pues estábamos no campo de Cambados, e o campo do Cambados, o campo de Burgans. Aí está ao lado, está Martín Codas, as bodegas Martín Codas, así que está xusto ao lado do municipal de Burgans. Visto desde aquí, por eso noroeste, do que vos dicía, se colocas aquí o compás marca noroeste, significa que estamos deste lado. Fostes por Cambados, marcastes polo medio, claro, non era fácil atopar o estadio, porque non chama moito a atención, non é moi grande, entón é difícil atopar. Pero era aí, era Cambados, moi ben. Gio pusos de primeiro, Sorse, Ludetea, dos do rei. Gio en cabeza nesta segunda ubicación. Imos coa terceira. Betanzos, Cambados, e agora onde estamos? Que campo é este? Non sei onde será. Onde está este campo? Claro, como vedes, son campos vistos desde fora. Entón, ao mellor a unha parte dun estadio que coñecemos máis, se tedes ido, coñecedes máis unha entrada que outra. Incluso ao mellor o campo que ides con máis frecuencia, se os poñen a imaxe por unha porta que non é a vosa, ao mellor non identificades igual. Cando entres sempre polo mesmo sitio. É un estadio, bueno, seguro que xa sabedes onde estamos, un estadio con estas torretas así de grandes, pois non é un estadio calquera. A ver onde estamos, a ver que campo é este, que estadio é este. Visto desde aquí, estamos mirando cara oeste, suroeste, máis ou menos por aí. Estábamos en Ferrol, supoño que era a Malata. A Malata, pero xa que desta esta parte de aquí arriba, claro. O campo da Malata, estadio da Malata, visto desde este lado. Así que marcastes por aí, Narón, Ferrol, fostes algún máis, Ludetea marcou máis ao sur, Monforte de Lemos, era Ferrol, o campo do Racing de Ferrol. Así que un campo de segunda división. Sorse, Gio, dos do rei, Ludetea, nesa orde. Eu nin idea, dice Ludetea. Bueno, pero hai que probar a sorte. E agora sí que estamos nun campo que é de herba artificial, e agora sí que é un campiño pois moitísimo máis pequeno, unha grada pequena, aí ten unha placa que se pudera ler pois sería fantástico, e aquí ten a taquilla. As taquillas, que moi grandes non son. Este sí que é para especialistas, Que campo será este? Como vos dicía ao principio, campos de todas as categorías, por aí só que hai pistas. Este campo supoño que será de preferente ou por aí, ou menos incluso. A ver quen o acerta, ou quen queda cerca. Porque acertalo, se alguén o acerta, ten mérito. Con máis tempo, quizás sí, con máis tempo moverte máis, avanzando máis, buscando máis pistas, letreiros, cruces. Pero se non, é complicado. Onde estamos? Bueno, así que atopastes aí. Campo de fútbol de Bizoño, o Pinar. Campiño, Fontela, isto pertence a onde? Que concello estamos? Outra vez Abegondo. Pero que pasa con Abegondo? Claro, Abegondo, sabe, como dicía por aí Dindónfer, Abegondo, e que algúns non concebimos que exista
un sitio que se chama Abegondo. Pois pertence a Abegondo isto tamén, bueno, está aí Abegondo. Pensei que está tan ao sur estaría noutro concello, pero non, é Abegondo. Bizoño. Categoría non sei dicir que categoría está este equipo. Sorse volveu aí a recuperar a cabeza, Gio segundo, Ludetea terceira e Dos do Rei en cuarto lugar. Imos coa o último campo. A ver que campo é. Isto non parece un campo, parece, eu que sei, parece... Non sei que dicir, Hai unha arquitectura de campos de fútbol en Galicia tamén bastante especial, non? Bueno, está na propia estrada, Aquí a estrada... Vaya recta de aquí, Con esta recta, eu tamén, provincia... Non sei, a ver se atopades unha pista. Que campo é este? O de Cambados era fácil de atopar, o de Betanzos tamén, pero estes últimos non son tan fáciles. Betanzos, Cambados, Bizoño... Tractores por aquí, letreiro que non sei cal é, bueno, aquí hai cartel, colector de liso. E que campo hai aquí? A ver, onde estamos? Eu diría Lugo, diríame por Lugo, pero... Cospeito, exactamente, la provincia de Lugo, nesta recta aquí. Campo de fútbol de Cospeito. Ah, mira, pois aquí houve xente que atopou o lugar, non? Atopou o campo de fútbol. Campo de fútbol de Cospeito, campo da Fonte. Así que estamos en Lugo, Terrachá, pois esa chaira e esas rectas que había aí. Sorse en cabeza, como aí como moita vantaxe, a final... Gio segundo, Dos do Rei terceiro, Ludetea cuarta. Sumamos os puntos, son os primeiros 20 puntos para Sorse. Gio suma 10 puntos máis. Dos do Rei 5 máis. Despois facemos a conta, publicamos despois en Twitter a suma de todo, que agora esa vai sendo un pouco máis complicado. E Ludetea suma un puntiño máis tamén. Así estamos. Moi ben. Pois imos xogar quizáis un par de partidas máis e despois facemos o Battle Royale, como facemos sempre, e ás 9:30 rematamos. Aquí tratamos de ser puntuais, cumprir co que dicimos. De 8 a 9:30, facemos sempre nesa franxa horaria, nin antes nin despois, é o susto. Así todo o mundo sabe no momento no que imos estar aquí. Terminamos o xogo, Sorse foi o que quedou de primeiro. Imos outra vez coa roda, a ver que aparece esta vez, compartir pestana, damos de volta a roda, a ver que mapas galegos hai. Para a seguinte, temos que descubrir 5 bibliotecas, librarías, editoriais da Galiza. Así que vamos polo mundo do libro. Poden ser bibliotecas, librarías, editoriais, a sede das editoras galegas. Ya temos xogado algunhas cantas veces, pero bueno, como pasaron este verán polo medio, pois seguro que non nos acordamos de ninguna. Vale, compartimos, cambiamos completamente de tema, pasamos do fútbol ás bibliotecas. Biblioteca. Bueno, buscar, porque senón... Bibliotecas, librarías... Aquí está. Vale, bibliotecas, librarías galegas, editoras tamén. Poden ser de calquera tipo. Grandes, pequenas, medianas, aquí hai sitio para todas. Teño aquí, espera un segundinho, que teño aquí montado no chat un pouco de complicación. Agora sí, xa está, por se alguén quere entrar que non entrara antes. Empezamos xa. Se alguén entra facilmente, rápido, non lle fai falta moito tempo. Se alguén anda por aí, vexo que hai máis xente por aí no chat, porque vexo por aí polo letreiriño que me aparece a min. Pero non estamos todos, non pasa nada. Damos, tío. Bibliotecas, librarías, editoras galegas. Libraría, parece. Unha librería destas que debe ter aquí a mitra de anos. Onde estamos? Onde está esta libraría? Nesta rúa.
Vale, aquí sí que hai pistas ao redor, seguro, buscando por aquí. Para topar esta librería, que me des unha librería pequena, pero aínda ten o seu escaparate. Bueno, ten 2 escaparates. Que libros ten por aquí? A ver, libros infantís. Bueno, ven aproveitando o escaparate, claro, o máximo posible. Os libros de David Walliams, que teñen moito éxito entre a rapazada. Bichero, aí están os do Bichero tamén. Por aquí están os de Castelán. Aquí está esta colección de pequenas, que son pequenas biografías, tamén é moi chula, moi bonita. Ten aí todo exposto. Agora, onde é esta libraría? Lugar, rúa, sitio, vila, polo menos. Aí no límite. Tede cuidado de deixalo pro límite, que mellor non entra polo lag que pode haber aí un desfase, non entrades. Era Noia. Noia, marcastes varios por aquí por Noia. Había aquí librería Loroño Laciana en Noia. Había unha furgoneta que puña, aparecía aí un letrero de Noia, pero eso das furgonetas non é unha boa idea, porque as furgonetas móvense, como sempre decimos en Llogues. Así que podía ser Noia ou non, pero sí que era neste caso. Así que Gio e Sorse acertaron Noia, por eso están de primeiros, Ludetea e dos do Rei, terceiro e cuarto lugar. Moi ben. Unha librería de Noia. E agora imos a outra libraría que hai aquí, unha librería moi coñecida, e o sitio onde está un sitio espectacular, así que tedes as dúas pistas, librería coñecida e sitio tamén coñecido e moi bonito. Dos do Rei marcou rápido tamén, e a ver o resto si marcan. Sorse tamén marcou. Tedes aí librería, ben o nome. Hai o pirata aquí, pirata co papagayo o ombreiro. O forno. E que este sitio é moi bonito. Este sitio non é un sitio calquera. Partida 5, xa. Sí, non creo que dé tempo a facer máis que a do Battle Royale, esa estará. Sí, son 5 partidas, normalmente facemos 5 ou 6, así que será esta última, despois facemos o Battle Royale, que é eliminatorio, e xa con eso xa chegaremos ás 9:30, casi. Vale, moi ben, estábamos en Allariz, era Allariz, a librería Aira das Letras, así que estábamos aquí nesta curva, marcastes aí, mira aí, xusto aí diante da propia librería Aira das Letras en Allariz. Aí postos por Allariz, moi ben. Sorse en primeiro lugar, pero só con 14 puntiños de diferenza por enriba de Tío, dos do Rei terceiro, Ludetea cuarta. Está sendo partida moi igualada, sobre todo na cabeza, que non hai apenas diferenza. Moi boas, Farún, volve a mellor liga, exactamente, a liga na que non hai trampas, esperemos, non haxa trampas, que haxa deportividade, que non hai horario sempre o mesmo, non hai horarios así, xogan os luns ás 8, outro xoga o domingo pola mañá e outro pola tarde. Eu comprei 2 meses na pastelería da Ponte, no de antes, con Paches ali, en Allariz, porque isto xa non é Allariz, non? Esta tamén a coñecedes, seguramente. Bueno, isto sí que coñecedes onde está. Esta libraría, non? Que está pechada aquí, pero ainda que este pechada, identificámola, non? E por onde está, máis aínda. En Allariz estiveches, comprando aí pastelería, que compraches os pastéis de améndoa de Allariz, non? Sería o típico, o clásico, ir a Allariz a comprar esos pasteliños. Hai moitas tendas aí en Allariz para comprar eses doces. Pastéis e bombóns, te vas equipado, Farón. Xa que vas, aproveitas. Hai que aproveitar a viaxe. Moito conto, onde estamos? Pois isto é na Coruña,
San Andrés, non? A Rúa de San Andrés, aí está, estamos diante da libraría Moito Conto, que é unha librería que hai na Coruña. E o que aparecía aquí é a igrexa esta castrense de San Andrés. Cantas veces pasamos por aí cerquiña. Algún que anda por aí xogando e eu tamén, por este sitio, pasamos unhas cantas veces nas nosas vidas. Sorse en cabeza, Dío segundo, segue aí nesa mesma, pero sacou un pouco de vantaxe Sorse nesta tirada. Dío dos do Rei, Luz de Tea. Para agasallaros, bueno, claro, eso, vale, hai que compartir, Farón, tens razón. Agasallar, é un bo agasallo. O tema dos doces a todo mundo lle gusta. Outra cousa que poidamos abusar, pero gustar é un éxito case seguro, non? É un par delas, como moito, Didín Donfer. E aquí que temos? Biblioteca, non? Biblioteca, ten pinta de ser a biblioteca pública deste sitio. Biblioteca. Hai aquí, como é un sitio urbano, temos pistas. Mira, Correos está enfrente. Así que dun lado temos a oficina de Correos, esta igrexa que hai aquí, unha igrexa que parece tamén grande, e a biblioteca. Un pouco todo aí unido. Bibliotecas galegas. Bueno, están saindo librarías, pois esta é a primeira biblioteca que sai na partida. Como os dicía, o nome do mapa non é únicamente librarías, sino bibliotecas, e tamén poden aparecer aínda no que queda de partida algunha sede de editora, das editoras galegas, das que puiden ir atopando. Moi ben, acaba o tempo, estábamos en Ribadavia, Biblioteca Pública de Ribadavia, Biblioteca Pública Municipal de Ribadavia, Iglesia de Santo Domingo, e aí estábamos, aí atopastes algúns o sitio preciso, hai xente que xa está marcando o sitio exacto, outros marcaste Ribadavia noutra zona, tamén está ben, tamén sumades puntos, pero bueno, para estar na cabeza, co igualado que está, fai falta ser moi preciso, así que Sorse vai en cabeza con 300 puntos de vantaxe sobre Dío, e imos á última, non? A última, a ver que pasa, a ver se se mantén a clasificación así ou hai cambio neste último. Claro, pode parecer que non hai biblioteca, pero aí dentro hai biblioteca, hai máis cousas, pero entre outras cousas hai biblioteca. A biblioteca tamén grande neste sitio, neste lugar, aquí dentro. A ver se sabedes que edificio é. O máis importante neste xogo non é saber que edificio é, senón onde está, para poderlo indicar no mapa e levar os puntos. Sorse e dos do Rei xa marcaron onde eles pensan que pode estar. Dío tamén. Quedan uns segundiños para indicar onde está este sitio, que como digo, hai biblioteca e hai máis cousas, pero un edificio que non é únicamente biblioteca, non? Ben, estábamos en Pontevedra, creo que a Facultade de Ciencias da Comunicación da Universidade de Vigo, campus de Pontevedra, está a zona da Xunqueira, que quizás coñecedes. Manda carallo, da clase aí un par de veces, non o identificaches, non? Que pasa moito isto, que por onde pasas máis, visto en plano na pantalla, moitas veces non o identificamos. Pois si é o campus de Pontevedra, bueno, aquí está cerca do campo de fútbol tamén, de Pasarón. Xa sabedes, os coñecedes Pontevedra, nesta zona hai unha acumulación moi importante de non únicamente do que son facultades, senón que tamén hai colexios de primaria, institutos, está o Centro de Formación de Recursos nos que eu teño ido unha vez tamén a dar algún curso por aquí, Escola de Idiomas, está un pouco todo aquí. De Xunqueira está o Pazo da Cultura de Pontevedra, como conglomerado de... Aquí está, neste edificio pequeniño, que é o CFR, que é o Centro de Formación de Recursos de Pontevedra, e a veces imos os profes a dar cursos ou a recibilos. Así que
un sitio cos que andamos por aquí coñecémolo ben. Sorse gañou esta partida, Sorse, Dio segundo, Dos do Rei terceiro, Ludetea cuarta, sumamos os puntos, creo que foi igual que antes, así que Sorse outros 20 puntos máis, Dio 10 puntos máis, Dos do Rei 5 puntos máis, faremos despois o reconto, e Ludetea un punto máis. Xa son 5 partidas, agora xa hai que fazer o reconto ben feito. Moi ben, pois imos a última partida, xa son as 9:20, e imos facer o Battle Royale. O Battle Royale, se non coñecedes ou non vos acordades como é unha partida eliminatoria. Esta é unha partida un pouco máis de tensión, porque vanse eliminando en cada rolda a persoa que marque máis lonxe. Como digo sempre, na primeira rolda non importa onde marquedes, marcade en calquera sitio, porque o que vai ser eliminado vou ser eu. Así que a primeira é de proba. Pero a partir da primeira, tedes que afinar para poder gañar. Battle Royale distancia, non me parecía. Isto está cambiado. Estiveron cambiando aquí cousas. E aquí o que facemos no Battle Royale sempre xogamos co mesmo mapa que é o de toda Galiza. Así que é calquera lugar de Galiza. Pode sair calquera sitio. Urbano, unha estrada, un cruce no monte. Está toda Galiza metida aquí. Vamos convidar, pois, alguén vai se quere animar na última. Xa digo, é un modo diferente as partidas anteriores. É un modo distinto. O Battle Royale ten outro modo diferente. Un modo como de eliminatorio. Vale, pois imos darlle. Xa digo, tedes incluso 3 intentos en cada unha, 3 posibilidades de marcar en 3 lugares. Na primeira, marcade calquera sitio, porque eu non vou marcar, eu vou ser eliminado, de acordo? Así que podedes marcar onde queirades, eso si, marcade en algún sitio para que non vos elimine tamén a vos. Marcade o show en calquera lugar do mundo. Que fagades unha marca, xa pasades a seguinte rolda. Pero a partir de aí sí que empeza a eliminación. Isto é un xogo xa contra os demais, e contra o reloxo. Eu non vou marcar, por eso, como non vou marcar, quedo eliminado eu, porque senón seguiría xogando eu. Vale, Dio se marcou, moi ben. A mí se me está dicindo que teño que marcar, se non elimínanme. Vos marcade en algún sitio. Vale vos de quecemento. De quecemento para as que veñen despois. Despois na seguinte sí que xa se elimina. Falta Sorse se quere marcar para entrar na seguinte rolda. Isto é como na copa. A cada rolda eliminas alguén. Sorse non marcou aínda, non sei se está por aí, a mellor non está xogando. Se non, quedamos os dous fora. Pois sí, Sorse debe andar ocupado noutra cousa. Vale. Pois nada, quedamos eliminados Sorse e eu, porque el non marcou, eu tampouco, así que agora seguides vos. Eu quedo observando. Seguides vos os 3, a ver, dos 3, quen queda de primeiro? Segundo e terceiro. Agora xogados entre vos, agora sí que vos eliminades. Como vos digo, tedes 3 opcións para marcar. Podes marcar nun sitio, na dereita podedes ver se estades dentro ou fora. Se estades dentro dos 2 primeiros, aparecedes en verde. Se vos aparece en vermello, estamos avisando de que o voso intento é o peor dos 3. Eso consiste este modo. É un modo de un pouco máis de tensión. Porque tens que xogar co tempo, co sitio, co que marcaron os demais. Agora mesmo Dos do Rei e Ludetea, como marcaron, están dentro. Dio aínda non marcou. Queda aínda fora, pero tampouco intentou. Dio intentou coa súa, pero coa súa intento aínda non está o suficientemente cerca, sigue fora. Ahora sí, Dio entra Dio e sai Ludetea. Movédese un pouco o lugar. Ludetea volve a entrar e sai Dio. Ludetea xa non ten máis intentos. Así que agora Dio ten un, quedou fora Dio. Onde era? Pois mira, era no norte. Era aí na zona na costa máis ao norte de Galiza. Por pouquiño quedou Dio fora. Pero foi aí, entro, saio, entro. A final entre Ludetea e Dos do Rei. Agora xa, a ver quen gaña dos dous. Agora xa é final un contra outro.
Sí, faise emocionante. E xogando é bastante tenso, Se xogas contra moita xente así que é moi boa, acaba un pouquiño un xogo de moita tensión. Eu a veces xogo, pero acaba un pouco os nervios, Ludetea dentro dos do Rei gastou unha, pero queda fora. Ahora mesmo Ludetea. E ainda ten 2 comodíns, podemos decir. Ludetea gastou o seguinte. A Ludetea máis cerca, quedamos unha cada un. Ludetea rematou os seus comodíns, non ten máis intentos, pero dos do Rei ainda ten unha bala. Ten que utilizala ben. Se a bala utiliza ben, adiantaría a Ludetea. Por eso ainda ten segundos. Agora, cando ven a estrategia de se teño unha e ela non pode, pois se non ten máis, aproveito o tempo. Moito mellor miralo que xogalo, moi intenso, que si, ten razón, Gio. Xogalo é, un pouco nervioso. Dos do Rei aí con ese intento aí guardado, le vai no usar agora. Vai no usar, pero non sei se acabou usando. Ludetea gañou porque estábamos cerca de Sarria, Peruscallo, aquí, entre Sarria, Paradela, Portomarín, por aquí, provincia de Lugo, e Ludetea marcou máis cerca, así que Ludetea quedou gañadora do Battle Royale. Estos son 30 puntos para Ludetea, que sumou moitos hoxe, así que despois faremos o reconto, vai estar a cousa bastante igualada. Ludetea 30 puntos, dos do Rei, que quedou de segundo, 15, e Gio 5 puntos máis. Así que esa é a última partida, como dicía por aí Gio, como dicía tamén Farún, é un modo que se xogamos así moitas seguidas acabamos un pouco dos nervios. Moi ben, dos do Rei, seguimos tamén todos, vai ser as 9:30, un prazer dos do Rei que pasadas por aquí, e o resto, por suposto, tamén, Gio, Ludetea, Xorxe, Farún, Dindonfer, todos. Para min tamén unha sorte e unha alegría preparar todo isto, que tamén leva o seu traballo, e poder contar con vos, que por lo menos o tempo que se lle fai, que se dedica, pois que teña, que sirva para algo, Así que alegrome moito, me marcho tamén contento. Sumarei estes puntos e farei a primeira clasificación da primeira xornada de Liga. E os xoves que ven, ás 8, pois estamos aquí outra vez. Como dicía, a semana que ven, os xoves que ven, imos facer mapas de todo o mundo. Así que pode aparecer Tailandia, Xapón e Australia. A ver cando facemos o mapa de cemiterios da Ludetea. Eu empecé a facelo de petos de ánimas, pero hai que saber onde están, claro, porque te podes buscar por toda Galiza, pero de cemiterios tamén se pode facer. E incluso podes facer as fotos dentro. Isto sería un proxecto para moito tempo. Se tes unha cámara de 360, podes facer fotos dentro, con permiso. Non sei se se pode entrar aí a facer fotos. Supoño que sí. Pois é unha idea tamén facer de cemiterios, cemiterios famosos de Galiza. Ludetea sempre co seu toque tamén aí un pouco esotérico. E nada máis, como decía, xoves 19, o próximo xoves, pois imos facer o mesmo, pero en lugar de con mapas a roda, e cambiamos de roda, en lugar a roda de mapas galegos, faremos coa roda de mapas de todo o mundo. Así que tamén vai ser a novidade desta liga. É interesante. Así que imos expandir un pouco o territorio, non únicamente cousas galegas, senón a nivel mundial. A ver como resulta. Así que animamos moito a que veñades o próximo xoves a probar, xogar ou mirar na segunda xornada. Iremos sumando puntos así ata completar as 14 xornadas en que vai consistir esta liga que rematará no mes de decembro. E nada máis, con isto xa expliquei case todo, deixo-vos descansar, son as 9:30, descansamos todos, que hai cousas que facer tamén do cole, que empezamos o cole e estamos aquí tamén con multitarefa. O dito, próximo xoves conto con vos para seguir sumando puntiños nesta liga e levar eses premios que son interesantes. Moi ben, cuidadevos moito, vémonos na seguinte, chao. Viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra, viva
viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que daxe, que de coiro de cacique. Non teñas medo que daxe, que de coiro de cacique. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Para peixe fresco Vigo, para choco Redondela. Para peixe fresco Vigo, para choco Redondela.